Fíjate, en este tempo de actualidade volvimos despois dese Noiteboa do Nadal, que espero pois o pasaras en boas condicións, con saúde, coa familia. Bueno, onte, Día dos Santos Inocentes, onte día de victoria importantísima en Sar nese derbi galego, de aí esta voz. E bueno, pois últimos días do mes de decembro, últimos días de 2025, mañá programa especial dende o Hotel Los Abetos. E bueno, pois o día 31 tamén un programa moi especial que temos aquí preparado con Manu Planetario como cabeza de cartel nese programa especial, e nós estaremos pois nas prebadaladas do Concello de Ames tamén. Bueno, e agora, así pola contorna, un alcalde que nos visita, decía isto de saúde porque está medio pachucho. Paulo Lago, alcalde de Brión, moi bo día. Hola, moi bo día, Álvaro. Gripe ou... Bueno, non sei, eu creo que é o ambiente que hai. A verdade é que está habendo pois uns brotes moi importantes de gripe, e eu non sei se... É verdade, ben forte este ano, Sí, a verdade é que, bueno, na casa estuveron as cativas e a muller estuveron mal e eu fun o último e, bueno, levo así... Caíches tamén, bueno. Levo así uns días medio pachucho, pero aquí ao frente. Bueno, pois graciñas por vir, por facer ese esforzo de, bueno, en tempo de Nadal, que estaba comentando, Noiteboa, o Nadal, agora a chegada dos Reis, Papá Noel, o Apalpador. Como se vive o Nadal en Brión? Empezamos por estas datas que estamos xa vivindo. A ver, o Nadal, pois eu creo que pois é unha cousa ao largo do ano, é unha das cousas máis esperadas porque é un momento no que a xente se xunta en familia, os amigos comparten pois eses momentos de lecer e estar xuntos, e en Brión, como non, pois como en todos os concellos, tamén se vive dun xeito especial, esperando que cheguen eses reis, eses ansiaos que van transcorrir por todas as parroquias como estes últimos anos. Esperemos que dean chegado a todas as parroquias en tempo e forma pois para facer felices aos nosos cativos. E, bueno, eu pola parte que me toca, tendo nenas pequenas, pois... antes o Nadal, si cabe, pois xa estaba un pouco olvidado para min, pero ahora pois si me fai retomar esa ilusión de empaquetar e de facer e botar unha man en todo aquilo para que cheguen os reis ao noso concello e poidan chegar a todas as casas a levar eses regaliños aos nosos cativos. O Nadal, que estamos inmersos. Tamén, pois, tempo de facer balance, alcalde. Ano 2025, que balance fai do que se puido facer? A ver, eu vou ser moi claro e obxectivo, é dicir, seguramente non está todo feito que eu quixese ter feito, pero o que si teño claro e teño a conciencia moi tranquila, tanto eu como o equipo de goberno, que demos o 100% de nós para cometer todo aquilo que demos feito. Seguramente esa carretera C543 me gustaría tela acabada, que foi unha carretera problemática dada a situación das empresas a día de hoxe, e me gustaría tela totalmente rematada, pero si podo decir que o primeiro tramo está rematado. Acaba a empresa que tiña a obra, acaba de ceder a outra empresa que firmaron en notaría a semana pasada e van a retomar a obra o 12 de enero, vale? Para rematar esa obra tan pendente e necesaria que transcurre por a nosa parte principal do concello, e para chegar a Ames, que creo que bueno, que é necesaria e urxente, e me gustaría tela xa acabada neste ano, non se pode, pero si me 12 de xaneiro é a data. 12 e 15 de xaneiro retoma esa obra, esta nova empresa, que creo que, bueno, pois que a vai rematar en tempo e forma, esperemos que desta sexa, e tamén outras cousas que si me gustaría ter acabadas, como o pabellón, que xa dicen aquí que ahora falta pouco, xa casi está para rematar, pero, bueno, podría haber sido máis eficiente a empresa e rematado en tempo e forma neste ano, pero, bueno, sabemos como son as obras, sabemos como está o tema das empresas, pero aí está o compromiso, seguimos traballando, seguimos facendo obras, seguimos facendo cultura, seguimos facendo actividades en Brión e seguimos facendo que o noso concello pois crezca da mellor maneira posible. Crecen habitantes Brión? Está estabilizado a día de hoxe? Sí, a ver, crecen en habitantes Brión. Aí está, outro día saliu a noticia na prensa do EINE que di que subimos un 9% nos últimos 10 anos. Eso quere dicir que Brión está crecendo, que a población, bueno, somos un concello que está ao lado de todo, como digo sempre, estamos ao lado da playa, ao lado da capital, ao lado do aeropuerto, estamos ao lado de todas as cousas. Entonces estamos aí no centro, estamos ao lado dun concello grande como é Ames e Brión, ou Ames e Santiago, e eso pois fai que Brión que crezca.
e tamén pois é un concello no que se vive cómodamente, un concello seguro, un concello, un pobo, como digo eu, rural, pero que ten servicios, que ten moitos servicios, vale? Poucos concellos de 8.000 habitantes poden presumir de ter 2-3 campos de fútbol, unha piscina climatizada, ou 2 pabellóns que vamos a ter. Bueno, pois temos infraestructuras para poder vivir cómodamente e temos a obligación de seguir creando outras novas infraestructuras, co cal sí que crece. Hai vivenda? Iso tamén teño que dicilo. O Concello pois fai un tempo xa comprou unhas parcelas para sacar vivenda, para sacar esas parcelas a licitación e crear vivenda, pero teño que anunciar aquí que xa se vai empezar unha obra de unha empresa particular de lado das residencias, vale? Xa está ali a caseta de obra montada, xa están anunciando en todos os autobuses urbanos e que andan circulando por aí, pois xa está salindo o nombre de Brión con ese edificio. Animo a xente a que se pare un momentiño a ver pois ese proxecto, pois eu si cabe tamén teño parte en facer que as empresas veñan a Brión a invertir os seus cartos, porque é capital privado, e que se paren en ver as calidades dese edificio, e animo a todo o mundo pois a que faga un esforciño e poida comprar ali e vir vivir a Brión. Santiago de Compostela estaba como capital, un pouco como referente unificadora de todas unhas comarcas que están o carón. Parece que Santiago de Compostela antes atraía e demais, pero agora o prezo da vivenda, moitas veces a liña que pode haber de levar adiante a nivel institucional unha capital está como que beneficiando o resto de concellos. E máis, o Concello de Ames xa empeza a ter problemas serios de vivenda e demais. Está Teo, están outros concellos, entre eles Brión. Nótase dun tempo a esta parte que Brión está gustando máis por todos os efectos que ten o propio Brión e despois por todos os efectos negativos que pode ter que Santiago está expulsando. É o meu modo de ver, Está notando? Sí, é certo, é dicir, como ben distí, pois esa expulsión dese Santiago que xa está pois bastante saturado, antes era máis efervescente, máis permeable, pero que agora todo o que recibía agora parece que expulsa. Pois eso fai, percepción miña. Claro, eso fai posible pois que nos concellos do arredor, como pode ser Brión, pois que sí que crezcan. Pero tamén para vivir, tamén para comercio, tamén para montar ese comercio. Non sei. Eso é a pena que temos en Brión e que a mí me gustaría, pero é dicir, para eso temos que crear un núcleo poblacional máis consistente, máis forte e que a ver se somos capaces de tamén, igual que atraemos esas persoas que queren vir a vivir e disfrutar dos servicios de Brión, se atraemos de un xeito ou outro, pois esa industria e ese comercio que sí que deso carecemos moitísimo e eso é un lastre para nós. Asunto pendiente. Asunto pendiente. É difícil pois manter negocios se a xente local non fai uso deles, digo sempre, vale? Díxeno aquí algunha vez, creo, temos aquí un mercadillo en Brión que a xente, se non fai uso dele, a xente que vai ali a vender, pois ao final acaba marchando. Teño que decir que o fruteiro que estaba ali se xubilou fai 15 días, que xa quedamos sin fruteiro, daqui anuncio, se quere algún fruteiro a vir montar no posto do martes en Brión, pois agradecese moito que seguir fomentando ese comercio local, porque todo o que faz na red, ao final, pois fai crecer as cousas. Tamén decir que sigue estando a pulpería ali os martes, que cada día ten máis xente, e esa nota pendiente pois é que a xente local que faga uso do comercio local, do pouco que hai para que se poida manter, senón pois é moi difícil. Que máis logros pasan pola súa mente do que se poido facer en 2025? Decía algúns cousas pendentes, o da estrada, o do pabillón, pero cousas que se puideron materializar, alcalde? Neste ano ou na legislatura, hasta chegar a este momento. Algo que levo prometendo moito tempo, pois foi esa financiación do IDAE para cambiar o 90% dos puntos de luz do noso concello. Foi algo importante para nós e para min como alcalde, porque sabía da problemática que había no alumbrado público, non tanto nas luminarias, sino nos cuadros e nos tendidos. E, bueno, pois foi un feito importante firmalo, xa empezaron a executar a obra. Tamén teño que anunciar aquí que os veciños están vendo unha problemática nesas novas farolas, pero esas novas farolas son subvencionadas por o IDAE, que son financiación europea, co cal quere decir que hai que adaptarse á normativa europea. E agora a intensidade da luz
pois é un color 2200 que é bastante anaranxado, pero unha vez que estean todas postas vai ser uniforme, eso é o que fai a eficiencia Agora enerxética. chocaba un pouco, non? Entre que se poñen están as antigas e as novas. A ver, o IDAI anduvo dando voltas, empezou por un 4000 e ora acabou nun 2200, que é o que nos obligan a poñer. Se non poñemos eso, pois non nos dan os cartos para facelo. E eso, pois, esa cor, que non é tan explosiva nos nosos ollos, se tives unha luz blanca, pois é moito máis explosiva, esa amarella non, pero dá os mismos lúmenes e unha vez que estea todo posto e dicir, a obligación vai ir aí. Outra cousa son aquelas farolas que puxemos nós no seu día sin cumplir normativa, que eran moi blancas porque era o que todo o LED subvencionado e os novos proxectos van a ir a ese cor, vale? Só anuncio aquí porque xa escoitei algunhas cousas que me viñeron a decir algúns veciños. Isto alumbra moi amarillo. Alumbra menos, alumbra moi amarillo. No, é dicir, os lúmenes están aí, alumbra o que marca a normativa e tamén teñen unha cousa, que por obligación da subvención europea, a partir das 10 da noite, vais a intensidade nun 50% para o forro enerxético, de aí ese aforro e de aí esa subvención, vale? Falando de normativas, subiu a tarefa do lixo en Subiu a tarefa Brión? do lixo en Brión. Bueno, moito, en franxas 21, 41 e, sobre todo, pois as vivendas turísticas, pero, bueno, teño que decir que o noso concello, dentro da mancomunidade, xa era un dos concellos que viña incrementando pois a tasa anual, e o noso pois non foi un salto equitativo, é dicir, digo todos os días, sube 21 euros en algúns casos, 41 neutros no que máis. Anuais, vale. Si nos paramos a mirar, sálenos a 0,55 céntimos a recollida de lixo nas nosas vivendas día, co cal tampouco non é unha subida, iso é unha normativa europea que di que o veciño ten que pagar o custe real do servicio, dai o noso traballo, pois que o servicio sea o máis eficaz posible, con menos coste posible, porque ao final é o que ímos a erradicar aos veciños. Estaba falando de grandes, medianas obras que mudan un pouco o contexto xeral da veciñanza, e despois supoño que será un 2025 atendendo esas cuestións chamarlle pequenas, pero que poden ser moi importantes para un veciño, para unha veciña en cuestión. É un pouco a tarefa dun alcalde dun municipio de 8.000 veciños. Un alcalde sempre ten a sensación que nunca dá feito todo aquilo que é necesario para os veciños. Eu digo sempre, levamos feito moitas cousas, pero quedan moitísimas por facer. Eu, se dou unha volta por o Concello de Brión, son moi crítico comigo mismo e co equipo de goberno, sempre vexo cousas mal feitas, pero eu digo, isto é o presupuesto que temos e é o presupuesto como dunha casa familiar, é dicir, aquí hai unha cantidade de diñeiro que hai que ir invertindo ano a ano, pois dunha forma pois o máis ecuánime posible e chegar a todos os puntos, pero sabemos que é imposible. Si que hai necesidades, hai aldeas que están con necesidades, que me comprometo desde aquí, xa estamos facendo tanto o concejal de obras como eu unhas rutas por as tardes para tomar nota de todas aquelas necesidades para ir metendo pois, nos presupuestos do ano que ven e neses proxectos a realizar no ano que ven. Co cal, pois aí estamos. Hai esa sensación, entón? Esa sensación eu sempre teño a sensación que non damos chegado a todo e que por moito que poñamos é imposible chegar a todo e, sobre todo, a todo xunto. A todo vamos chegando a facer todas as situacións necesarias, pero con tempo, todo leva un tempo. Bueno, pois ano 2025 que remata un balance de, bueno, non de mea culpa, pero sí de que estamos traballando, pero o orzamento é o que é, as posibilidades son as que son. Como digo sempre, se o orzamento fora ilimitado, claro, porque eu non querería ter todo ben. Pois a burocracia, que tamén e a burocracia, que tamén nos lastra moitísimo, pero se o orzamento fora ilimitado, por que non iba a contentar a todo o mundo? Ten a percepción vostede, outros alcaldes homónimos de concellos da nosa contorna, que pasan un montón deles por aquí, de que tal e como avanza todo, vai ser ese balance conforme pasen 5 anos, un lustro, por poner un exemplo, o balance será non perdimos nada do xa feito, máis que poder realizar cousas, tal e como está todo, que se o SAF pendente da administración local, que cada vez cargan máis os concellos, as outras administracións de arriba. A ver, si é certo, eu digo que as competencias todas que asumimos dende as administracións locais, por eso, pois é un lastre grandísimo para nós. Eu digo que como non boten unha man dos concellos e sobre todo dos concellos pequenos, pois non sei como vamos dar feito. Ten esa percepción, sí. A percepción é esa e o digo, nós este ano tivemos un gran problema, estando na mancomunidade e ca problemática toda que iso tuvo, todo o post de Diputación de Inversión
o metemos en pagar as cuotas do lixo. Por eso esa nova ordenanza para cobrar, porque ese post de 600 e pico mil euros, por que? O digo, nos recaudábamos 375.000 euros dos veciños da taxa do lixo e pagábamos 500.000, era unha cousa asumible, pero de repente, agotado un contrato de 20 anos, a empresa aplicou a taxa real e pasamos a pagar o doble e pagando un millón e pico, e ese millón e pico en que se transmiteu, en que o Concello ese diñeiro todo que tiña para inversión o aplicou a pagar a taxa. Por iso era moi importante facer unha nova ordenanza para a día 1 de enero do ano que ven pois poder ir á realidade e poder ter ese diñeiro para invertir no pobo. Un dos asuntos que nos trouxo Brión que lanzou varios titulares e que, bueno, tanto uns como outros pois calmaron a situación e normalizaron a situación, foi un pacto que non foi pacto, pero sí un acordo entre o PSOE e o PP, que é difícil de ver nos tempos que corren, pero que en Brión foi posible, foi non agasallo, pero sí unha das anomalías para uns e normalidade para outros. Eu creo que todos os grupos políticos o que teñen que primar é, pois, por sacar adiante todo aquilo que sea necesario para os seus cidadáns. En Brión foi o que se fixo. Fíxose un acordo de viabilidade para sacar adiante todas aquelas necesidades por responsabilidade política para os nosos ciudadanos. E eu creo que o exemplo está aí, está funcionando, estamos sacando as cousas adiante e é a mellor fórmula. Eu digo que os nosos veciños o que teñen é que ser recompensados non por as nosas decisións políticas, senón por o noso traballo. E aquí hai que apartar a política, as siglas a un lado e poñer o traballo encima da mesa, que foi o que se fixo en Brión e eu creo que foi un exemplo que funcionou. Din os mentideiros, isto xa é tono jocoso, que bueno, que vostede milita no PSOE a día de hoxe, pero que ten pois moita afinidade con outra xente de outros partidos. Pode haber amizade entre xente de outros partidos. Digo sempre que as siglas non fan as persoas, senón as persoas fan as siglas, co cal eu intento levarme ben con todo o mundo e intento sobre todo poñer encima da mesa todas aquelas persoas que votaron unha man para traer cousas para os nosos ciudadanos. Si é verdad que me levo ben ca Xunta de Galicia e si é verdad que me levo ben ca Diputación. Creo que é o lóxico en política entenderse máis alá das siglas. O importante é traer logros para o noso Concello, que é o que temos que facer. O horizonte nas eleccións de 2027, Pablo Lago as toma máis alá das siglas ou como as toma? Pois eu tomarei nas despois de arrancar, queda un ano longo, de arrancar o ano que ven, tomarei as decisións, tamén o digo, é dicir, non está claro que me presente, vale, se non dou cumplido todos aqueles objetivos aos que me comprometín, eu teño claro unha cousa. Entre eles co PP, porque supoño que haberá unha ristra de cousas. Eu comprometínme a facer unhas cousas por os nosos ciudadanos e se eu non me sinto reconfortado a mí mismo, díxeno sempre, este asiento non é para a vida, nin é para vir a vivir del. Eu teño o meu modo de vida, só tiña antes desto e vou no seguir tendo. Co cal, se me encontro con forzas e me sinto recompensado por o traballo que fixen ao largo destes 4 anos, pois me presentarei e tirarei para adiante. E se non, pois é moi lícito dar un paso ao lado e que veña xente pois que traballe. Se preséntase. Se me presento, pois non sei se me presento nin por o que me vou a presentar. Eu digo, vou a presentar por aquelas persoas que me representen a min como alcalde para representar aos meus veciños, que é a fórmula de traballar. Vale. Respondeu, ao final respondeu. 2026, que lle gustaría? 2026, ter cumplido. Que me gustaría? Gustaríame ter cumplido todas aquelas cousas importantes para Brión, que eso que dicen un día aquí, que arrancar ese un novo auditorio, vale? Sí. Moi necesario e para ese crecemento que estamos a falar del, ese novo auditorio nese emplazamento, esa dársena dos autobuses, ese compromiso da Xunta de Galicia, que xa está nos orzamentos da Xunta para este ano, que se comprometeu o conselleiro Román conmigo, que esas novas melloras no CEIP, esas novas melloras no colexio, pois ver eso implementado o antes posible para que os nosos ciudadanos pois se poidan ver beneficiados deso. Pois voulle agradecer que viñera ata aquí hoxe para facer balance do que ocorre no Concello de Brión baixo o seu mandato, co seu grupo de goberno, mirando pola melloría da calidade de vida dos veciños e veciñas de Brión, veciños e veciñas que lles mandamos un saúdo enorme, e máis pois estando
non de todo ben coa saúde. Como vai pasar fin de ano? Pois fin de ano Coa familia, vou pasar en familia, con meus pais e cas miñas fillas na casa, Ben. como é habitual os últimos anos desde que as teño. Perfecto. Porque é a maneira... Uvas, Hombre, tradición... Sí. Tradición de uvas, como sempre, e aí en familia. Desde aquí quero desexarlle a toda a veciñanza de Brión pois que teñan un bo remate deste ano e que afronten o ano que ven pois con eses novos retos que teñan na súa vida e con ilusión, desexarlle pois moita felicidade. Pois feliz ano tamén para vostede, alcalde. Durante gracias. 2026 seguramente que conversaremos noutras moitas ocasións. Pois moitas gracias a vos por invitarme. Graciñas.